150 anos despois do seu nacemento, Carolina Otero, ou o que é o mesmo a Bella Otero, volveu a Valga. Xamais podería pensar que eu voltaría aquí. Esta é a miña terra. Así arrancou onte o espectáculo A Bella Otero retorna a Valga, dirixido por Esther Carrodeguas e organizado polo Concello para conmemorar o 150 aniversario desta célebre veciña. A bailarina, cantante e actriz foi recibida con todos os honores polo alcalde e tamén por numerosos veciños. Quedará para a historia de Valga o documento acreditativo da volta de Carolina Otero ao noso Concello. Aí quedará no libro de honra, que a súa asinado por ela. E agora vamos a facerlle entrega tamén da bandeira do noso Concello e do pin, que é o símbolo do noso Concello. Despois de asinar no libro de honra de Valga, a comitiva desprazouse ata o Parque Irmáns Dios Mosquera, onde tivo lugar unha ofrenda floral ante a súa estatua. Esta estatua, como podedes comprobar, que o pobo de Valga, o Concello de Valga, decideu como homenaxe a esta ilustre valguesa. Houbo tamén unha visita ao Museo da Historia de Valga cun andar dedicado en exclusiva a Carolina. Ali, onde podería ser a súa casa, hai tamén un pozo no que recolle auga cando era pequena. É fermosísimo todo isto. E xa no auditorio chegou o cabaré. Asallada Carolina, regular pintado. A propia Carolina foi encargada de exercer de mestra de ceremonias nun espectáculo marcado polo humor. A xornada culminou cunha representación teatral na que se repasou a súa traxectoria. A súa, sen dúbida, é unha vida que dá para contar infinidade de historias. Tivo que emigrar, brillou nos cabarés parisinos ata acabar converténdose nunha diva en Francia e mesmo foi cortesana. Unha historia única dunha muller que puxo a Valga no mapa co seu talento cativador.